A los debates normales. de onda cero y todo, ibais todos juntos. Es ¿eh? que muy bien la parte personal de, de la otra, es e incluso es verdad que a mí. Pero yo creo que al final se queda parte por eso, porque... Ben, pois é o que teño é unha praza de funcionario do Servicio Galego de Saúde que gañei como oposición hai xa máis de 20 anos e, polo tanto, vou voltar. Vou voltar ao meu traballo, o meu traballo é na Unidade de Epidemiología e Investigación Clínica do Complexo Hospitalero Universitario de Santiago e, por outra banda, vou compaxinar tamén pois, como meu traballo na universidade, dando clases na Universidade de Vigo. Lembro perfectamente, foi ademais no, no 2011, foi nas primeiras eleccións que me presentei, Bugallo tivo me chamado para que formara parte do seu do seu equipo e a verdade é que me presentei e eu sempre digo o mesmo que noutras aspectos da miña vida non pero eu penso que nos aspectos da, da política eleitorais son un pouco gafe porque a verdade é que Bugallo perdeu aquelas eleccións de 2011 por, se non lembro mal, por 12 votos e a verdade é que eu na súa, na súa candidatura despois o que foi a candidatura que eu encabecei no 2015 con mal resultado que tivemos eu penso que o mellor que puiden facer para a candidatura de Bugallo e para o noso partido, para siglas do pese a fue precisamente decir que un no me presentaría, que no iría en ningún puesto de, de candidatura, fuera que en foro candidato finalmente fue Bogallo, o cumplir a mi palabra, con independencia de que fuera Bogallo candidato, yo pienso que fue la mejor aportación que pudieron hacer para tener ese boísimo resultado que tuvo Bogallo en la electoral del 26 de mayo. a honra de de que estás representando os aos teus eh, veciños eh, e veciñas e que eles están confiando en ti para a defensa dos seus intereses e a defensa dos seus dereitos. E polo tanto dende logo esa responsabilidade, pois por outra banda non deixa de ser unha honra, penso que iso é o máis, o máis gratificante, esa esa confianza que a xente ten pousa en ti. Bueno, eu penso que as experiencias levan consigo o bo e o que non é tan bo, polo tanto non ten moito xeito eh tentar de, de esquecer alguna das cousas, ainda que é certo que a memoria é moi selectiva e que o pasado tempo vaste quedando exclusivamente co bo, o que penso que tamén é positivo levo amigos de aquí, sí, a verdade é que levo amigos de aquí e non soamente do meu, do meu partido, iso é unha das cousas que... De outros, que, que de, de, outros partidos, é, sí, O certo é que, ademais, vos amigos, é que teño toda a expectativa de que esa amistade vai continuar, a pesar de que agora, pois, imos eh, non ter una, un contacto tan diario como teñamos, ademais, cuns intereses como en ese sentido a política municipal, pero teño, sí, teño toda toda expectativa de que vai a continuar. E inimigos non, eu o que tive Aquí en este... neste concello, foron, en todo caso, rivais. Eu mesmo fui un rival de outras formacións políticas, pero en ningún caso quixen eh, ter un papel de inimigo porque non o sou. Dicir, a, a verdade é que a relación personal era, era boa con todos eles, a verdade é que teño unha boa opinión e un bo concepto de todos eles, máis alá das diferenzas políticas e das diferenzas puntuais e dos debates, que hai moito teatro tamén detrás deses debates e detrás desas fullas que moitas veces nos lanzamos. Eu teño mm, debatido moitísimo, eu teño lanzado moitas pullas e recibido moitas pullas de algún dos mellores amigos dos que me levo agora deste, deste concello. Pois lle pediría un esforzo moi moi grande, non sei, casi xe se, un imposible, pero penso que se si alguén o pode facer é un equipo liderado por xos Antón Sánchez Bugallo e es pediría que tentaran de recuperar os oito anos perdidos que levamos dende de que en 2011 a veciñanza eses 12 votos decidieron que non continuara eh, Sánchez Bugallo de alcalde, eh, perdimos eses 4 anos co Partido Popular, perdimos os 4 anos seguintes con Compostela la Aberta, eu lle pediría a Bugallo e a todos os compañeros que agora conforman o novo grupo municipal que fagan un esforzo e que tenten de recuperar ese tempo perdido para a cidade.